Benvidos a Ondas Inclusivas, o espazo onde as voces da diversidade se fan escoitar. Aquí falamos de experiencias reais, inclusión, barreiras e, sobre todo, de oportunidades. Un podcast feito e presentado por persoas con discapacidade. Para toda a sociedade. Capaz de día a día. Hola a todos e todas. Gracias por escoitarnos e agardamos que vaia todo ben por ese outro lado das ondas. Hoxe é luns 22 de decembro e, aínda que a principios de mes se celebrou o Día Internacional das Persoas con Discapacidade, nós queremos aproveitar este momento especial do ano para reflexionar sobre algo fundamental: o respeto e a inclusión e a loita contra o bullying cara as persoas con discapacidade. Sí, porque a discapacidade non entende de datas, nin de épocas do ano, e o bullying tampouco. Por iso é importante seguir falando, visibilizando e escoitando. Tamén lembrando que todos temos dereito a participar, a ser escoitadas e a sentirnos seguras. Hoxe novas voces: Mariluz, Marisa e Rubén. 22 de diciembre, un día cheo de ilusión, verdade? Pois sí, compañeira, sairía xa o número premiado do gordo da lotería? Pois mellor que non nos saibamos, senón teño que deixar este podcast a medias. E olvido unha botella de champán. Bueno, dende Ondas Inclusivas desexamos moita sorte, pero sobre todo moita saúde para todos e para todas. Iso sí, Rubén, imos comezar por explicar que entendemos por discapacidade. A moita xente aínda lle soa a limitación, a dependencia, pero non é así. Exacto. A discapacidade non está na persona, senón nas barreiras físicas, comunicativas, mentais, barreiras que nós, como sociedade, creamos e podemos eliminar. Cada persona con discapacidade ten unha realidade distinta. Non é un único camiño, nin unha única forma de ser, nin unha única necesidade. Por desgracia, as persoas con discapacidade son máis vulnerables a sufrir acoso escolar, laboral ou social, non porque haxa nada malo en elas, senón polo prexuízos e a falta de empatía. E o bullying adopta moitas formas: burlas, invisibilidade, sobreprotección excesiva, non incluir, falar por riba. Moitas veces son cousas que a xente fai se darse conta, pero que doen igual. Elen fai pouco que o silencio é unha forma de violencia. Ver unha situación de acoso e non decidir nada, e iso alimenta o problema. E para explicarnos isto e moito máis, temos o prazer de recibir hoxe con nós a María Rial, psicopedagoga da Asociación Amarai e encargada de impartir as charlas contra o bullying na discapacidade. Benvida, María. Hola, bons días. Podes contarnos cal é a túa formación e a labor que desenvolves no Centro de Recursos? Pois mira, a miña formación é de educadora social e de psicopedagoga. E no Centro de Recursos estou como psicopedagoga e o que fago principalmente é facer formación que as persoas usuarias e estimulación cognitiva. Depois tamén levo a cabo as prácticas prelaborais e outras actividades en conxunto cos meus compañeros e compañeiras. Que é o que sois tratar nas charlas que impartes contra o bullying na discapacidade? Pois mira, principalmente que as nenas e nenos dos centros educativos coñecen o que é a discapacidade, porque moitas veces coñecen as discapacidades máis visibles, pero outro tipo de discapacidades, como é a intelectual ou a mental, moitas veces non a coñecen. Entón, en primer lugar, que coñezan os tipos de discapacidade. E, en segundo lugar, que se poden poñer no seu sitio para que vexan as dificultades e a necesidade de incluir a todo o mundo nos patios, nas aulas e en todo o centro educativo. Crees que o profesorado está preparado para afrontar un caso de bullying ou debería contar con unha formación específica para iso? Pois, según a miña experiencia cos profesionais dos centros educativos, eu creo que si hai personal que ten formación, pero porque fan de maneira individualizada eles, pero que na carreira non teñen a suficiente formación en discapacidade como para despois poderse afrontar ao que se poden ter nunha aula, porque ademais as ratios moitas veces son máis grandes, os recursos son moi limitados, ao mellor, ainda que
queiran, non poden facer todo o que deberían facer, e outras veces pois tampouco teñen a formación suficiente como para saber actuar entre determinados casos. Soe haber nos centros educativos un psicólogo que axuda as vítimas? Normalmente hai un protocolo, sí, de acoso, pero un psicólogo en sí non. Hai un orientador ou orientadora que é o que leva, é o jefe do departamento de orientación, que leva o equipo de orientación e son os que interveñen neses casos, pero psicólogo como tal, que eu saiba, non. Crees que as notas académicas das vítimas de bullying se ven afectadas? Baixo o meu punto de vista, sí, porque ao final, para que ti aprendas, tens que ter unha motivación, senón non aprendes. É dicir, para que alguén aprenda, ten que ter algo de motivación. E se o estás pasando mal, e psicolóxicamente te atopas mal porque non te están tratando ben, anímicamente é a hora de estudiar, é a hora de rendir, non vas a rendir o mismo por moito que queiras. Entonces eu creo que sí, que baixan é bastante. Que consello lles darías ás familias para afrontar un caso de bullying? Pois, en primeiro lugar, que falen con os seus fillos e fillas para que sempre que teñen algunha dificultade o comuniquen, porque moitas veces o que pasa é que non o saben as familias, e despois que estén en continuo contacto co centro educativo, sobre todo a comunicación, porque se os nenos ou nenas se meten con eles e non o comunican, é imposible que os pais o sepan, moitas veces os profesores tampouco o saben. Entonces, en primeiro lugar, educar os seus fillos para que ante calquer tipo de dificultade que o comuniquen. María, para rematar, gostaríame aproveitar que contamos con toda a compañía para falar un pouquinho sobre a necesidade de ocio das persoas con discapacidade. É certo que, sobre todo, as persoas con discapacidade que vivimos no rural, contamos con ofertas de ocio bastante limitadas, pero iso non quere dicir que non nos apeteza facer cousas, quedar cos amigos. Ti que opinas? Eu opino que a xente con discapacidade ten as mesmas necesidades que a xente sen discapacidade. Entonces somos seres sociales. Entonces, evidentemente, todos e todas necesitamos ter ocio e ter actividades que nos motiven e que nos guste facer. Ti que vives nunha cidade, ves a diferencia de accesibilidade ás actividades de ocio dunha zona rural a unha cidade? Moita, sobre todo no transporte. Porque, por exemplo, se vives no centro dunha cidade, podes ir incluso camiñando aos sitios onde hai actividades. Hai moitos máis centros socioculturais, empezando por aí, podes ir camiñando porque en cada barrio podes ir andando. En cambio aquí, se vives nunha aldea e o centro sociocultural está no centro do pueblo, xa necesitas o mínimo transporte. E despois que a oferta pois non é nin parecida. A oferta cultural e de ocio non é nin parecida a de aquí a dunha ciudad. Por último, podes explicar aos nosos ointes que é o que organizades dende a Marai para satisfacer as necesidades de ocio que teñen usuarios e usuarias do Centro de Recursos e non contan coa oportunidade de cumprir coas súas familias ou nas súas zonas? Pois desde o centro intentamos que as persoas usuarias pois vivan experiencias de ocio igual que calquer persoa sin discapacidade. Entón, o primeiro que se fai sempre é saber as súas motivacións, que é o que lles gusta, que é o que lles interesaría facer, e a partir de aí o equipo de profesionais organizamos actividades tanto lúdicas como culturais, deportivas, de todo tipo, igual que calquera persoa que ao mellor pode ir na súa vida persoal. Pois moitas gracias por pasar este ratillo con nós, María. Esperamos que estas ondas cheguen ben lonxe e poidan facer efecto en moitas novas generacións. Bueno, as gracias a vos, sobre todo, por contar comigo. Moitas gracias. Mariluz, enhoraboa, que gran entrevista. Moi interesante o que acabamos de escoitar. Eu, personalmente, nunca tuve problemas con compañeros na escola, pero si temos compañeros que contan algunha situación que viviron e moi desagradable. Pois eu iba a un colegio que éramos todas con discapacidade. Pois tuve unha mala experiencia, unha mala vida. Desde nena non me trataban ben, porque aquela cousa pegábanme, non sabían cal era o castigo, non sabían nada de nada.
Sabían quitar la zapatilla era para da cabeza ou nas moelas ou donde te caraba. Non sabían o que era castigo. Cando era unha nena, iba chorando, Marisa, que che pasa? Marisa, que non che pasa? Tiñamos que andar en casa en baica, ca lágrimas que me caían dos olhos. Tiñamos que andar en casa en baica. Gracias a miña nai que aos 18 anos todas fora dali, pero eu salín antes. Gracias a miña nai que de tanto oírme chorar un día, ala, non volve máis pali. A verdade é que é moi triste teñamos que pasar por estas cousas. Isto recorda o lema que escollimos para os nosos bolígrafos solidarios, que están á venta. Xa temos chegado máis lonxe. Pois si, Rubén, uns bolígrafos preciosos que significan tanto para nós. Neles aparece un astronauta en silla de rodas na Lúa, facendo comparación con que o ser humano foi capaz de chegar á Lúa e nin siquiera é capaz de conseguir unha inclusión plena que aparentemente debería ser moito máis sinxelo que argallar toda a artillería que nos permita viaxar ao espazo. O ser humano e a súa avaricia querendo conquistar novos planetas sen ter o orden o noso. Isto daría para outro podcast e quedamos sen tempo. Retomaremos o tema outro día. Agora imos coa axenda de mes. Adiante, Marisa. Este mes celebramos a Semana de Discapacidade en Amarai. Recibimos un montón de xente de colegios e de centros sociales para facer ver as persoas con discapacidade funcional. O día 12 celebramos o torneo de solidario do Concello de Mexía, onde os beneficios foron a favor de Amarai e tamén estivemos no mercado de Nadal de Boimorto. Dende aquí agradecer a todas as persoas que se pasaron polo noso stand. Lembrade que hoxe tedes unha cita na feira de Arzúa, mañá da de Curtis, e nós teremos a comida de Nadal que organizaremos todos os anos en Amarai e coa damos comezo ás vacacións ata o día 7 de xaneiro. Desexándovos unhas moi felices festas e moi feliz ano novo 2026, xa nos despedimos. Dende aquí, dende Amarai, para todos vós, Rubén, Marisa, por aquí Mariluz. Iso foi todo en Ondas Inclusivas. Agardamos telos de novo no próximo programa. A outro lado das ondas agardamos o voso feedback nas nosas redes sociales, YouTube, Facebook ou Instagram.